Bueno, primeiro é dar gracias á organización pola invitación para participar aquí. Tamén pedir perdón polas patadas que poda meter o galego, que non é a miña lingua, mas bueno, intentarei falar o mellor que poda. Xa decía antes José Carlos que bueno, había varias perspectivas de aproximación, ¿no?, da arqueoloxía á toponimia. Eu vou falar un pouco da outra. Xa suponía por onde iba a ir José Carlos na presentación, entón quería dar un pouco esa outra perspectiva e xa preparamos a nosa comunicación nesa línea. Espero que non marches triste esta vez. Bueno, o primeiro é, bueno, que é a toponimia, non? Mais aló da perspectiva que seguramente, obviamente, non fai falta falar moito de que é a toponimia aquí, pero como vemos nos a toponimia, o que podemos sacarnos da toponimia? E eu quero ir ao principio, que é vela como un sistema de xeorreferenciación que se basa na dar nomes aos sitios. Desta maneira, pois hai unha, digamos, convención entre unha comunidade para recoñecer con nomes concretos os sitios e, polo tanto, que sirvan para identificar esos sitios cando, na conversación, digamos. Entón, ten esta parte, a toponimia ten este valor descriptivo, nace normalmente como unha descripción cada topónimo do espazo ou dos usos do espazo que está describindo. Isto é o que se venía usando normalmente pola arqueoloxía, o que se ven usando e que se usa a miúdo e que dá tantos resultados como comentou José Carlos. Agora ben, como tamén comentaba el, parece que vou repetindo os pasos que digo, tamén temos xa desde hai 20 años xa, unha autora francesa, Elisabeth Zadora Río, feixo unha crítica aos estudos que se estaban facendo en Francia, sobre todo en torno á toponía, como se analizaba os topónimos como se foran evidencias materiais. Aquí é onde ela veía que había un conflicto, ¿no? Porque obviamente os procesos que sigue a materialidade, os procesos de cambio no tempo son diversos dos procesos de cambio que ten un topónimo ou cualquier elemento lingüístico. E, polo tanto, non se poden tratar da mesma maneira porque non podemos rastrexar da mesma maneira os procesos de cada tipo de elemento. Entre esos procesos, señalaba el algunos como de desplazamento de varios que pode ir comentando Fernando, como ese da foto. Pois sí, primeiro os topónimos como realidades lingüísticas que son, non sei se me escoita ben, eso. Como realidades lingüísticas que son, están suxeitos a procesos evolutivos propios e distintos dos que experimenta a realidade material. Os sinais que avisan das súas mudanzas son interpretables dende a lingüística, pero mesmo para interpretalos lingüísticamente é preciso ter a maior información posible, tanto lingüística como material, se non se quere caer en erros infelices. Por exemplo, podería valernos este lugar, esta casa que se encontra aquí no fondo desta pedreira, é chamada, o lugar chamase Beixapía, aparece xa na Edad Media como Besapede. Esta casa chamase Casa Castro, ten esta pedreira arriba, un lombo todo de pedra. Ben, poderíase pensar nun castro, nunha construción antiga que tivese ese nome. Pero a información que nos dan os informadores, a informadora neste caso, coméntame que o seu bisavó se chamaba Castro, pero Castro de nome de pía, de nome de bautismo. Era Castor, con unha pequena metátesis que desfigura completamente o nome persoal e pódenos levar a chegar a conclusións erradas se non temos esta información. Información que é difícil de chegar a ela de maneira documental, moitas veces é a propia información que che dan os informadores.
a informadora, neste caso Alicia Bueno, unha vaquera desta braña de Beixapía. Outramente, como produto social, que son os topónimos, están ligados aos cambios sociais, ás transformacións da paisaxe, da maneira en que a paisaxe é percibida. Os topónimos pódense créanse, de feito, podemos poñer o caso de La Puela. La Puela é unha creación medieval, unha fundación episcopal dos anos 1267-1268, máis ou menos, é unha fundación. Por lo tanto, La Puela, que fai referencia ao propio acto de poboar, pois xa indicanos a creación. É un topónimo con partida de bautismo, de nacemento. Os topónimos nacen, pero créanse, pero tamén se poden desprazar. Imos ver este caso que é particularmente interesante, porque é un desprazamento múltiple. Bueno, este caso igual o coñece mellor Andrés Camín, pero bueno, temos na esquina de arriba a esquerda el topónimo Sanchuís, o nome do castro que hai nesa población, pero é un nome axónimo xa medieval. Evidentemente Sanchuís é un santo serodio, non é dos primeiros, e a referencia ao castro non está onde está o castro, non está onde o castro, non está onde Sanchuís, senón desprazada máis abaixo a unhas terras, é unha agra, o que se chama ali unha chouría, que é a chouría de Castro. Son as terras de pan, as terras de cereal. É posible que formase parte fixase parte do Castro en tempos, é posible. En todo caso, debaixo de Castro está Baixo Castro. Evidentemente, a referencia indicativa de que Castro, o castro toponímico que se conserva na actualidade, está desprazado do Castro Real, do sito arqueolóxico, e temos Castro e Baixo Castro. Na outra banda do val temos Castriecho, por referencia a outra chouría, outra agra, probablemente máis pequena en tempos, por referencia a Castro, pois leva esa topónimo de comparanza. Xa ben alongado, salta o val, salta o regueiro, pasa a outra parte, e temos un Castriecho xa ben alongado do castro inicial. E despois tamén la Corrada e Castro, tamén por debaixo del Castro de Sanchuís, do Castro de Sanchuís. Ben, temos un desprazamento múltiple, unha especie de rebotes, rebotes do topónimo, como se pode desprazar. Bueno, normalmente os desprazamentos non atinxen estos niveis tan complicados, pero este particularmente é ilustrativo de que as cousas poden ser complexas. Ben, os topónimos créanse, os topónimos desprázanse, os topónimos esténdense tamén. Esténdense como este Allande, que dá nome a un concello asturiano, pero que, polo que sabemos da documentación medieval, a primeira referencia dese Allande é a parte que está no mapa rotulada con o número 1, é unha parte pequena. A referencia é outra vez unha agra e unha ponte, concretamente, relativamente próximas, a pouco máis de, non chega a 1 kilómetro. Esa designación inicial, moi localizada, amplíase na plena Idade Media a un chamado territorio aliande, que é aproximadamente, que está pintado en marelo con o número 2. El territorio que é a primeira expansión do topónimo número 2, do 1 ao 2. E, posteriormente, despois da fundación de La Puela, da Pobra de Allande, o territorio propio desa Pobra
E o número 3 é unha ampliación moito maior, aproximadamente o termo do actual Concello de Allande, salta unha serra alta, elevada, que é a serra do Porto del Palo, que se chama, e fai que precisamente Allande sexa un concello bilingüe, a parte oriental, aproximadamente a que ven marcada con o número 2, de fala astur-leonesa, mentre que a zona occidental, onde está o número 3, é de fala galega, galego-portugués. Isto ilustra, creo que bastante ben a expansión, que pode ser a expansión dun pequeno topónimo dunha zona pequena a un territorio moito maior. Créanse, desprázanse, esténdense, tamén retráense. Temos o movimento contrario, este da chamada Terra de Tineo, no ano 1010, que ocupaba unha parte importante do occidente de Asturias, de Cabruñana, hasta o Concello de Ibias, tamén Cheitariegos, unha zona moi ampla. Non sei se non se ve moito ben, Bueno, vese mellor aquí. Vese mellor aquí, non? Sí. A reducción, o actual Concello de Tineo, son os 4 cartos de Tineo, é, bueno, aproximadamente unha quinta parte, ou carta parte. Eso. Xa. Agora, eso. Aquí vemos a reducción, o retraimento, a retracción deste topónimo, da terra de Tineo medieval, o que é agora o Concello de Tineo. Ben, tamén, aparte de crearse, estenderse, retraerse, os topónimos poden, evidentemente, sustituirse. Isto é máis común, máis coñecido, non? Podemos ilustralo con un topónimo desta zona, tamén do Concello de Allande, o topónimo que na Idade Media, aproximadamente do século XII ou algo anterior, un topónimo que sería probablemente Vidaogen, algo así parecido na Idade Media. Era unha vila, bueno, unha vila medieval, posiblemente unha casa con algunha dependencia máis ou unhas poucas casas. Non? Este topónimo desaparece da documentación e da oralidade, e temos na actualidade el Bache Bichar, ocupando el sitio onde estaba Vidaogen. El Bache Bichar, outros, prácticamente unha dúcia máis de topónimos menores, ocupando o espazo desta vila, desta poboación desaparecida. E ademais de todo isto, os topónimos tamén podense sumir, poden desaparecer. O caso, por exemplo, tamén, non en Concello de Allande, pero sí unha zona moi próxima, veciña, como é o Concello de Grandas e o Concello veciño de Negueira, onde, por circunstancias históricas recentes, desaparecen os topónimos porque desaparece a propia realidade que nomeaban eses topónimos. Temos aquí, vou ler casemente como unha ladaíña, como unha pregaria, os nomes deses lugariños desaparecidos, de parte de baixo a parte de arriba, comidos polo encoro de Salime, no río Navia, sumíronse Susalime, El Mazo, San Feliz, a Albeira, el Puente de Salcedo, el Molín das Barallas, Veiga Grande, Doade, Saborín, a Quintá, estes en Grandas, xa en Negueira, Río de Porto, a Barqueiría e San Pedro. San Pedro, sí, é o último, arriba. Hai outros lugares que desapareceron tamén, pero non inundados, desapareceron as terras, quedaron sen vida. Pero, deses outros lugares, ainda queda algunha casa, ocupada ou non, pero que ainda se pode dicir que hai un lugar que se chama Barcela, El Foxo, Salime, pero estes que acabo de dicir desapareceron e con eles desaparece o topónimo, borrase só en algunha ocasión como esta,
cando baixa o nivel da auga do encor de Salime, pois aparecen estas pedras, estas paredes lamacentas, que son unha especie de fantasma bella do que foron aqueles lugares. Ben. E aparte dos problemas que comentábamos agora de tipo, intrínsecos da toponimia, dan os problemas prácticos a la hora de aplicar, de acercarnos os arqueólogos a esos topónimos, como traballar con a toponimia, porque non é o noso traballo realmente, non temos as ferramentas normalmente para traballar con ela, para analizala. Entón aquí temos outra cousa que é a falta ou a ausencia os problemas de acceso a unhas fontes de traballo que sean útiles e que sean fiables. Entón, por exemplo, creo que todos conocemos o caso do catastro que é moi problemático, a xente do rural, que seguramente hai os cantos aquí, saben que é problemático xa para as parcelas, pois tamén para a toponimia. Despois tamén temos o caso de publicacións que pretenden solucionar estos, digamos, recoller a toponimia popular, pero non traen unha cartografía, ou traen unha cartografía moi básica e incompleta, e, polo tanto, pois tampouco nos sirven, porque se non podemos relacionar o topónimo co sito, pois, obviamente, na arqueoloxía non nos sirve para nada. E contra eso, tamén imos poner un exemplo concreto como é a cartografía oficial, que posiblemente é máis utilizada, o de IGN, do Instituto Geográfico Nacional, que é unha base cartográfica de moita calidade para traballar, digamos, con a topografía ou as carreteras, camiños, casas, con todo o que sea información gráfica, pero que pasa coa toponimia? Estamos aquí, por exemplo, un exemplo da zona, seguimos na Allande, no Concello de Allande, en Asturias, e vemos primeiro topónimos que non existen, xa temos que quitar esos, son topónimos que non existen ali. Eu vivo ali, non coñezo esos sitios, podo xurar que naide conoce esos sitios por ese nombre. Pero incluso outros que si existen traen outro problema, que é que están desplazados, como comentaba antes Fernando. Aparte dos desplazamentos que ten na fala, hai tamén desplazamentos cartográficos que fan que esta cartografía non responda á realidade oral. É o caso destos, xa son uns cantos. Quedan uns poucos, e desos poucos ainda podemos peñeirar un pouco máis, e temos que xa marchan aí esos 4 por cambios pequenos, pero, cambios máis pequenos ou máis grandes, porque no primeiro caso, el falleu por el faeo, el faeo podría incluso darse el caso de que exista a variante el falleu, pero a forma máis normal, a que eu teño constatada, é el faeo. El teixo por el tesu xa é un cambio máis grande, porque cambia totalmente o significado do nome, ¿no? Pasamos del teixo, que é un árbol, al teso, que é un accidente topográfico. Con lo cual, xa temos tamén un problema, incluso cos topónimos que quedan ben colocados, ten problemas máis lingüísticos, digamos. E, ademais, outros tamén polo caso da grafía, ¿no? Que, isto é casi general a toda a toponimia menor que aparece na cartografía de Asturias, que ten sempre algún, ou casi sempre algún defecto na escritura, na representación gráfica, e neste caso temos tamén como hai unha castellanización gráfica de varios topónimos que fai que se perda unha parte da información fonética, ¿no? que é la que nos dice que significa realmente ese topónimo. Vemos aí el caso de la Bechida, que viene escrito como la Bechida, cuando realmente es la Bechida, o Bachina, que es un tipo de un vale pequeño, pues como Bachina, que non significa nada, creo, en ninguna lingua.
Pero, a pesar de todo esto, de todos estos defectos, problemas que podemos presentar sobre o uso da toponía na arqueoloxía, digamos que ali xa nos anos 90, sobre todo a partir de Margarita Fernández Mier, coa súa tesis, empezou a buscar outras maneiras de utilizala. Non quería renunciar a esta fonte e, ademais, converxían varias cousas. Un medievalismo que se acercaba cada vez máis ao terreno, unha arqueoloxía tamén medieval que empezaba a emerxer, e a necesidade de acercarse ou de estudiar espacios rurales que contan con poucas fontes de partida, poucas fontes escritas, poucas fontes materiales, ou a dificultade de analizar esas fontes materiales por falta de recursos moitas veces. Neste contexto, a toponimia veíase como unha maneira de salvar parte disos problemas. E, poño aí un exemplo dun despoblado que está na zona de Teberga, na montaña asturiana, onde a toponimia, a microtoponimia, os nomes do parcelario, axudou a ver onde podía estar dentro dese espacio grande e amplio, o poboamento antigo, os distintos usos, distintos tipos de propiedade dentro do término, digamos, dese despoblado que chamaban Presorias. Pero isto, por adelantar a parte de Fernando, implica unha encuestación directa da toponimia oral. Como víamos, todos estes problemas que temos para acercarnos desde a cartografía, estas carencias dos traballos previos de encuestación, obliganos a ir al campo. E tamén... Sí. A verdade é que, xeralmente, a xente que se dedica a historia, e non poucas persoas que se dedican á lingüística tamén, presta pouca atención á diferenza entre toponimia oral e toponimia escrita ou documental. Certamente, a toponimia documental antiga ten moito valor potencial para a investigación etimolóxica, que o que moitos pensan que é o centro da actividade dos toponimistas. Non é así exactamente, pero eso lévanos a outros problemas. Pero, efectivamente, a documentación antiga ten ese valor para a investigación etimolóxica dos topónimos e, por tanto, para o seu aproveitamento histórico por parte da xente que se dedica á historia. Isto é certo, pero non é menos certo que as fontes escritas tamén introducen unha proporción moi alta de erros de transmisión, de deturpacións de diferente signo, tanto no significante dos topónimos, arcaísmos, castellanizacións, cultizacións, ultracorreccións, eufemismos, supresión ou engadido de artigos, erros gráficos, en fin, diferentes problemas, tanto na expresión, no significante, como na súa localización, como acabamos de ver no mapa que comentou Andrés. Estes erros, estas deturpacións, seguramente chegan á súa máxima expresión entre nós na cartografía do Instituto Geográfico Nacional de Madrid, que é unha institución que, non sei, non me lembro agora de que ano exactamente é, pero reinaba Isabel II. Reinaba Isabel II en España e leva, moitos anos, ten unha base cartográfica boa, pero toponímicamente esa empresa estaría pechada en condicións de mercado. Verdadeiramente un produto ruín. Por lo menos no noso caso, viuse ben no caso que puxo Andrés, os erros de localización, de expresión e localización o tempo, pois son múltiples, son excesivos. Non é presentable moitas veces esa cartografía, por lo menos toponímicamente. Non quero entrar noutros campos que seguramente é unha obra magnífica, pero toponímicamente é terrible. E, ademais, é que é a cartografía que se usa constantemente para todo, para as obras dos ministerios, todos. Entonces arrastramos aí
E además penso, tamén estaría ben estudialo, penso que cada edición arrastra novos erros, acumula novos erros. Por tanto, é un gran montón de erros toponímicamente o que temos na cartografía do Instituto Geográfico Nacional de Madrid. Ben, despois de poñernos dous pratos, el que ten de bo e el que ten de ruín a toponimia documental, o certo é que para a lingüística a oralidade principal. Isto temos que contalo os lingüistas, os historiadores, porque non, efectivamente, eles teñen outras preocupacións. Pero, ben, sabemos, dende os pais fundadores, dende Ferdinand de Saussure, que o obxecto lingüístico non se define pola combinación de la palabra escrita e da palabra falada, sino que solamente a palabra falada constitúe o obxecto da lingüística. E despois a mellor escola de toponimistas inciden constantemente neste principio. Dice o mestre Corominas que é indispensable ter un coñecemento exacto da pronunciación actual de cada nome, tal como a pronuncia, como a dá a xente do país e, inda mellor, a xente do pobo. Outras... Excuso seguir comentando, igual, Terrado, Morala, inciden na necesidade crucial, imprescindible, din eles, de estar atentos á voz do pobo, ás formas orales, para poder traballar con seguranza. Ben, nos estudos de arqueoloxía da paisaxe é imprescindible partir sempre dunha boa recollida de toponimia menor, o máis exacta posible, en forma e en situación. Unha recollida que inclúa todas as variantes populares dos topónimos, porque ás veces esas variantes, a falta de documentación, moitas veces os topónimos menores non teñen documentación ou non é de fácil acceso, son as propias variantes as que nos poden dar a pista da etimoloxía. Temos aquí un topónimo de outra parte de Asturias, tamén veciña do Camiño de Santiago. Temos este topónimo Valdiellas, un topónimo Valdiellas que non nos acababa de dicir nada. Efectivamente, podíamos analizar o val, esa D, a preposición de, pero que era ese iellas, que para nós é un diminutivo, Valde é diminutivo, que é? Pero apareceu unha variante minoritaria, Valdriellas, que xa nos puxo no camiño da interpretación. Esa Valdriellas sería, podemos recoñecer a perda dunha vocal átona pretónica, Valderiellas, que sería o val das airelas, o val de airelas, o val das eiras ou airas pequenas. Gracias a esa variante podemos interpretar o topónimo que outramente non acabábamos de dar co orixe. 3 minutos. Pois, sigan. E dende esta perspectiva, como decía agora Fernando, temos que facer unha lectura regresiva da toponía, igual que facemos unha lectura, os arqueólogos, cando leemos o paisaxe, cando leemos o territorio, temos que facer, como decía, unha lectura regresiva tamén da toponimia. Isto implica, como decía tamén, a encuestación da toponimia actual e a partir de aí ter esa base a poder ser cartografiada mediante sistemas de información xeográfica onde podamos ir incluendo todos os datos documentales para reconstruir a serie, e igual que facemos as unidades estratigráficas cando excavamos un xacemento, pois facer todos os pasos que levou ese topónimo. Desta maneira, un caso de estudio no monte de la Puela e Cimalavicha, que xa vimos antes
esta zona, xa falamos desta zona, no Concello de Allande, xustamente na fronteira entre o asturleonés e o galego, pois estamos a facer un traballo de investigación en profundidade deste pequeno vale e plantando pois unha lectura buscando reconstruir os cambios nas maneiras de utilizar, de aproveitar os recursos naturais e como isto afecta tamén de unha forma máis amplia a todas as estructuras sociais das comunidades que facían este aproveitamento dos recursos. Neste contexto, a toponimia menor é unha base excepcional e necesaria para chegar, para entender, para reconstruir o espacio e para entender todas esas fontes que estamos utilizando no estudio, sean de arqueoloxía, sea documentación, sean fontes das ciencias naturais, que temos que axuntar e poner relación co espacio e, como decía, con esa documentación escrita, tamén a tradición oral. Por lo tanto, os topónimos son, como xa decíamos ao principio, el sistema de xeorreferenciación co que está traballando, co sistema de xeorreferenciación co que traballaron as sociedades que estamos e as comunidades que estamos estudiando. Por lo tanto, é moi importante ter clara a toponimia, como decía, menor actual, pero tamén os seus cambios. E aí temos algúns exemplos de topónimos, algúns que non cambian prácticamente no tempo, ou que vemos que son moi estables, como Fanfaragón e os seus antecedentes, ou as súas variantes anteriores, pero hai outros que cambian, como ese Porto Aberturas que aparece no século XII, pero que hoxe non existe. Afortunadamente, temos unha mención a la Freita de las Aberturas no século XVIII que nos permite saber que ese Porto Aberturas era o la Freita ou polo menos a redolada da Freita, a contorna da Freita. Pasa o mesmo con a Cruz de las Dorniellas, las Dornielas, el Llano de las Dorniellas, que vemos en varios documentos, hasta que no século XVIII tamén vemos el Palo de las Dorniellas, que nos permite relacionarlo con el Puerto del Palo, que é un paso de montaña ben conocido en Asturias. E así, reconstruída toda esta recopilada microtoponimia e reconstruídos estes procesos, podemos situar a información que nos dá cada documento, como como el libro das Monterías del século XIV, que fala de varios sitios onde podía cazarse oso e xabaril naquela zona, e gracias non poderíamos recoñecer esos sitios sin este proceso de identificación de topónimos históricos. O isto un pouco máis antigo que permite ver ese Porto en Aberturas que decía antes, situalo, o delimitar espacios dentro del monte, como esta la Braña de Braniecha, que isto sería el 17, pero podemos seguir con distinta documentación e con tradición oral e con toponimia e con arqueoloxía e combinando todas as fontes podemos reconstruir todo o límite desta braña. A braña non é unha braña como aquí, é un pasto estacional en altura, todo o espacio que utilizaban os pastores trashumantes que chegaban a esta braña, e tamén ver os conflictos que tiveron cos pastores estantes, o cual permítenos ver a conflictividade social da zona, que sería imposible entender se non facemos toda esta reconstrucción previa do espacio coa toponimia. E, tamén, máis en detalle, podíamos baixar a nivel de prados, e deixote xa. Teño que acabar, teño un minuto, xa creo que menos. Simplemente un comentario. Todas estas advertencias metodolóxicas que estamos a facer sobre o uso da toponimia para os historiadores, en verdade deben ser feitas tamén de maneira correspondente aos lingüistas para disuadilos de formular hipótesis históricas baseadas en supostos achados etimolóxicos que non están suficientemente fundados. Poño un par de casos só, que son o caso de Allande e de Salime,
Esta é a obra García Arias do 2005, é a obra de referencia da toponimia asturiana, e García Arias, pois moi arriscadamente, atrévese a supoñer que Salime ven de ipsam liminem, confundindo liminem con límite, en fin, facendo un exercicio arriscado, e mesmamente que allande, que vende ad limitem, en fin, son un montón de cousas que son dúas, non teño tempo de explicar, son dúas hipótesis moi arriscadas, moi brillantes, porque empatan co que decía Estrabón, Dion Casius, os historiadores romanos, eso queda moi ben, non? Que o labor moderno dos toponimistas coincida co que decían os historiadores da antigüidade. Pero a verdade é que cando o traballo dos toponimistas avanza un pouco, veuse que, en fin, Salime non ten nada que ver con ipsa liminem, senón que é a familia de Salime, Saime, Saimia, ten que ver co verbo, co latín salire, refírese a saltos de agua, a fervenzas, a humildes fervenzas. Hai unha serie enorme, Saliencia, non hai limine, ipsa limine ninguna. En cuanto a Allande, non se pode explicar dende o nome oficial Allande con elle, porque a forma popular é Allande, con o sonido lle, escrito con Y ou con I latino, segundo a parte do concello que esteamos a mirar, e que despois podemos comprobar que, en fin, lingüísticamente, que efectivamente procede dun grupo LJKL, seguramente a combinación de alius más o alius con doble L ou con L simple, más andi, e que é un toponimo máis derivado de xenitivo de persoa, como tantísimos outros nos nosos territorios. Se estas hipótesis arriscadas, bonitas e brillantes non ten unha base sólida, pois, afinal, o vento levas. Moitas gracias.